Non faltou a alfombra vermella, nin tampouco rostros coñecidos, pero sí límites no aforo e con máscara e distanciamento social. Se non fora por esta razón, ninguén se decataría que se tratou dunha gala diferente a outras, condicionada pola COVID. Unha circunstancia que apenas se notou, ou sí, xa que a gala tivo precisamente o seu papel reivindicativo en favor da cultura, un sector que está a ser tamén un dos máis afectados pola pandemia. Creo que demostramos que se poden levar a cabo adiante eventos de maneira segura, incluso en que estemos vivindo unha situación excepcional como esta. E que a cultura é segura e que desde o Liceo así seguiremos promocionando, intentando que isto vaya adiante. El mundo de la farándula, ¿verdad? Esos, aunque protesten, total, aí hai familias que tamén o pasan mal. E por eso, aquí tendes un defensor da cultura e en Noia tendes uns defensores da cultura. Un aplauso para a cultura en xeral, por favor. Esperemos non ter que convivir durante moito máis tempo con este coronavirus, esperemos que exista un remedio terapéutico, ben a través da vacuna ou ben a través de outro tratamento en breve, pero entre tanto temos que facer o posible para que a cultura siga viva, para que vos podades seguir alegrándonos, motivándonos e ilusionándonos. A organización da mostra, que este ano cumpría a súa 21 edición, estivo de 10. Moito ten que dicir que se trate dun dos festivais máis recoñecidos dos que se celebran actualmente en todo o ámbito nacional, razón pola que hai uns anos foi distinguido como a festival colaborador dos premios Goya na preselección de curtametraxes. O certame contou ademais este ano coa colaboración da Academia Galega do Audiovisual, que escolleu tamén a Vila Noiesa para o lanzamento do seu proxecto Fiestra, co que pretenden achegar o sector audiovisual ao mundo do ensino. En canto aos premios máis importantes do certame, o que este ano se presentaron 1.189 curtas, chegadas dende diferentes países, das que quedaron só 45 finalistas. Compre destacar o de mellor curta, que recaeu en Sticker, un traballo chegado dende Macedonia. O de mellor dirección foi para Albert Utrera, por Surrider. O de mellor actor foi para o grego Antonio Siopoulos, polo seu papel en W, mentres que o de mellor actriz foi este ano compartido por dúas actrices, Ana Rayo e María Salas, as dúas por Petimento. En canto ao premio do público foi para a curta de animación Roberto, dirixido por Carmen Córdoba. Pero sen dúbida un dos momentos máis emotivos da gala tiña lugar coa entrega do premio de honra da mostra de curtas, un galardón que este ano recaeu no actor Tristán Ulloa.